plan fenomenal que nos fixo aquí o noso departamento gráfico. Bueno, o que indica é o home que se achegou a súa meta, pero a muller é máis pequena, e ese espacio, esa frecha que vedes aí, é o que nós representamos como feminismo, o que lle queda para chegar á igualdade. A muller e o home están en diferentes alturas, está claramente. Esta é a situación actual. E aquí hai unha boa representación. Iker? Así é como queremos estar agora. Moitas grazas pola vosa atención.